primeiro lugar, celebrar, agradecer e parabenizar a Asociación Recuperación da Memoria Histórica, a Alvarellos e a Asociación Alexandre Bóveda por este acontecemento, que é un acontecemento fundamental, ¿no? Porque non só trae a memoria, senón que fainos estar alertas sempre esa memoria sobre o presente. O que nos relata Sira Alonso son acontecementos froitos da barbarie. Pero a barbarie sempre está presta a rexurdir. Por eso son tan importantes a asociación, a RMH, como unha editorial como Alvarellos ou a Alexandre Bóveda, que tamén celebramos que cumpran eses 50 anos. Aquí temos a Pilar García Negro e tamén as xeracións máis novas da Alexandre Bóveda. Hai que agradecer, non? Hai que agradecer que en tempos tan difíciles, onde non había nada, e fixerades, sementárades e trouxerades adiante a florecer algo tan imprescindible, tan inestimable como a Asociación Alexandre Bóveda, ¿no? Que segue a darnos tantos froitos. Grazas, Pilar, a ti, xunto cos teus camaradas, cos teus compañeros e compañeiras. Igualmente a xente nova que está aí loitando, non, por traer coñecemento e tamén memoria. Agradecer tamén, Carmen, Enrique, o vosso convite a estar hoxe aquí. A primeira vez que li os diarios de Sira, nesa edición da Nosa Terra, quedei tan impresionada que non me saía da cabeza. Estuve como obsesionada durante moito tempo, non? Con eses diarios. Parecíame unha escrita xenerosa dende o mesmo sentido etimolóxico da palabra, é dicir, como esa escrita que é capaz de xerar, non? De xerar en nós non só unha emoción ou un sentimento, senón tamén pensamento. Porque é unha escrita moi complexa, en la que pareza sinxela. Porque ela ten ese talento, esa capacidade de escribir como se non lle custara nada, pero trae aí toda unha complexidade política, social, económica e emocional, non? Entón, a mí pareceume abraiante, pareceme abraiantes os seus diarios e as súas memorias, non? E tamén me parece, nese sentido da xenerosidade, neste sentido, diría, que se carga tamén persoal, non? Esa capacidade para, xa se dixo aquí, por varias persoas, ese drama, non é un drama, é unha traxedia, non? É unha traxedia colectiva, e dar conta desa traxedia, como facía Ana Akhmatova, non? Nos tempos de Khrushchev. Dar conta diso, pero ao mesmo tempo ser capaz, Sira Alonso, de traer os escintileos de felicidade. Entón, dalle iso a súa escrita un volume existencial e unha complexidade mesmo intelectual e emocional que me parecen abraiantes. Así que convido a todas e todos os que non teñades lido os seus diarios e as súas memorias que o fagades, porque ganar unha riqueza de verdade absolutamente necesaria e sobre todo nos tempos de hoxe, non? Tan terribles. Ben, o texto que eu vou dicir agora ten que ver con esa derradeira viaxe que fai no mes de maio de 1942 á Cidade Vella. As rúas molladas desta cidade despiden a Sira, deixándolle na pel, no corpo, no corazón. Cando falo o corazón, quero decir nesa memoria emocional que é a máis fonda, porque é unha memoria que está no corpo. Esta cidade, non? Xa para sempre con ela. E Sira di: aquela tarde fun á Cidade Vella. Ese lugar de porte
enigmático e evocador. Sede de igrexas antigas. Tivo sempre para min un grande encanto. Nunca esquecerei as ruas estreitas e finas, envoltas polos sons das campás, nin as silenciosas prazas cheas de misterio, baixo o ceo gris, daquela fermosa e romántica